Non colles? Es un cabrón. Détate comigo, xa un chisco. Non podo, Bárbara. Teño tempo xusto para me duchar. A mí non me falas así porque non cho tolero. Segundo día, o Cartagena saiu antonte do Porto de Manta, no Ecuador. Sei, non? Mantéñeme informada desde o Ministerio do Interior. Podes falar? Sí, estou no meu cuarto. Pois necesito máis información sobre a descarga. Está confirmado. O destino do Cartagena é Sardiñeira. Necesitamos la data. Chegará en 10 días aproximadamente. Se chega a saber lo que estou facendo, non sei de que sería capaz. Non tes por que aguantar. E que queres que faga? Deixa Carmelo. Déixame, bruxa! Que pasa aquí, Acabo de collela, escoitando na porta mentres falabas. Pero que dis? Voume, Carmelo. Marcho desta casa. Iván, subo ao coche. A que esperas, fillo? Por favor, mamá, non me fagas isto. Lembra lo que me dixeches? Que estabas disposto a facer calquera cousa por mí? Eu quero axudarche, pero... Pois entra no coche. Vai para casa, anda. Teño que falar con mamá. Déixame en paz. Marchamos. Iván. Ti tamén. És un fillo de puta. Non che vou ter en conta porque xe estás moi nerviosa. Déixame. Bárbara, prasa para casa, anda. Por hoxe xa fixeches bastante o pardo. Non. Que non me teña que enfadar. Que che dean, cabrón. Moi ben, eu marcho. Se non estás aquí cando volva, podes ir esquecendo de min, da casa e de Iván. Xurocho, non me importa o que teña que facer, pero a Iván non o volves ver na puta vida. Cabrón. Que és un fillo de puta. Vale, vale, o que queiras. Pero entra na casa ou atenta ás consecuencias. Acouga, meu rei, non lle deas máis voltas. Que quería? Non podemos marchar así. Claro que non, esta é a túa casa. Mamá, ti non estás ben e eu non podo cuidarte só. Non lle tes que dar explicacións. Que pouca vergonza, obrigalo a escoller entre os seus Abo, a pais. ti non te metas. Tranquila, Carme, que non lle levou moito tempo. Mamá, non é iso. Onde vas? Arriba. Antes vai polas maletas. É o menos que podes facer, despois do escándalo que armaches fora. Xa te axudo eu. Deixa que vaya ela. Tua nai non é ningunha inútil.
¿Alguna novidad, sargento? O COS intenta recuperar o rastro de Cartagena. Seguimos en nada. Ni sequera sabemos se a droga segue no mercante. Segunda DEA pudieron cambiarla de barco en mar aberto. O ben descargala en planadoras preto das Azores. E que facemos? Se xa en barco, en planadora ou a nado, o seu destino sardiñeira. Temos que saber cando e como. Hai unha unidade vixiando os matalobos. Se se moven, saberémolo. Moi ben. Eu tratarei de falar co meu confidente, a ver se nos pode botar unha mano. Vostede, siga en contacto permanente co COS e coa unidade de vigilancia. Tabuas, alerte a todos os portos importantes de Galicia e do norte de Portugal. O Cartagena ten que recalar nalgún deles. El Cartagena está remontando aguas de Mauritania, según el plan previsto. ¿E o satélite? Conseguimos evitarlo, pero aún así no me fío. Perde cuidado. Último que esperan é que empreguemos la ruta africana. Si nosotros la conocemos, ellos también. Sí, alá polos 80 era habitual para subir a heroína desde África, pero desde que empezamos a traballar con vos, a vosa farlopa quedou en desuso. Confía en min. Se o satélite non o localizou, xogamos sobre seguro. El problema lo tenemos acá. Tabuas y su gente van a estar esperándonos. Así que o barco este aí diante, xa me encargou de todo. ¿Cómo? Iso é cousa miña. Me juego 3,5 toneladas de carga. Necesito saber cómo lo vas a hacer. Eu non che vou dar máis detalles. Canta menos xente o saiba, menos posibilidades hai de que tamén o saiban os picoletos. Sabes de sobra que las filtraciones no salieron de mi gente. Así que el escape está de tu lado. Iso é o que pensas ti? Eu penso de outro xeito. Así que estamos a pleno. Que che parece? Home, non estou mal, non? Espera, que che ensino o resto. E estas son as parvadas que che ensinan nesa academia? Só me arrepinto de meter os cartos na matrícula. É das mellores, en serio. Ata me prestaron este ordenador para as prácticas. Pero ti xa tes un ordenador. Sí, unha carraca, que para estes programas non serve. Bueno, sabes que de momento non che podemos mercar un novo, pero ten paciencia. Co tempo... Non che estou pedindo nada. Xa sei, filla. Mira esta, papá, a ver que che parece. Tes unha mensaxe. Será Sonia para quedar, pero xa chamarei, agora non me apetece. E non será o rapaz ese, o que anda na droga? Papá, Vanessa, que nos coñecemos. salve a historia. Pero se non confías en min, toma. A ver, queres miralo ou non? De verdade que non me importa. Deixo estar, anda. Esquécete de Salva. O último que quero é outro tío metendo os fociños na miña vida. Ei, ainda é cedo. Pasa para a cama, anda. Ou xa te cansaches. Mentres non me deas traballo, non podo perder o tempo de hotel en hotel. Ti xa tes un traballo. Sí, pero cobro unha merda. Eu quero un como o teu, no que se gañe pasta de verdade. E para que queres ti tanta pasta, se se pode saber? Pois, entre outras cousas, para un ordenador. Un ordenador. Pois sí, que pasa? Nada, muller. Canto custa? Non quero os teus cartos. Quero gañar o seu. Xa estou farta de depender dos demais para todo. A ver. Podoche conseguir traballo de camareira nun pub. Teño aí un tipo que me debe pasta, eh? Non. Déixame pasar farlopa. Falo en serio. Quero traballar contigo. Non pode ser, Vanessa. Se Carmelo sabe dos meus trapicheos, reventame a hostias. Daquela non te fías de min. Para pasar a farlopa, sí. Pero era filla de Pepe Dialle. É iso que importa. Non son unha puta. E se o fose, non che había aceptar esa miseria. Ven aquí, anda, ven aquí. E discutimos o prezo. Pois entón deixa que traballe para ti. Convénceme. Iso é un sí. Según como te portes.
Mamá, Estou descansando. por favor, teño que falar contigo. E eu teño que descansar. Por favor, vaite. Díxenche que non me chamases. Estabas alterada. Pasou algo? Que teu irmán é un fillo de puta. Xa. Que fixo desta vez? O de sempre, Marcos. Tratarme como un trapo vello. E deixarme como unha idiota diante do meu fillo. Marcha. Xa o intentei. E non podo. Miña oferta segue en pé. Se necesitas axuda, conta comigo. Non. Así non. Veña, Bárbara. O único xeito de librarme dese cabrón é que o prendan ou que o maten. Entón tes que axudarnos. Perdemos o rastro do Cartagena. O barco chega pasado mañá. Segura? Escoiteillo a Carmelo. Díxocho por teléfono a alguén. Non sei, supoño que sería Diego. Sabes como pensan facelo? Non. E acabouse. Non me chames máis, por favor. Bárbara, se nos axudas, collerémolo. Levan anos detrás dele, sempre se libra. Para cando o metan no cárcere, xa será tarde para Iván. Vai acabar como o seu pai. Ainda podes evitalo. Tranquila. Non te rendas, vale? Agora teño que deixarte. Os portos galegos e portugueses están avisados e en alerta. E a vigilancia? Movilicei todas as unidades disponibles, pero non son suficientes para cubrir tantos kilómetros. Necesitamos máis efectivos. A descarga será dentro de 2 días. 2 días. A información vende moi confidente. Chamarei a comandancia a ver se nos poden mandar máis xente. Non, Tabuas, esquézalo. Teñen outras operacións en marcha. Aquela será como pescar cunha rede chea de buratos. Que me suxire? Acoutar o cerco. Se non temos unidades suficientes, o mellor é concentralas nun único punto. Aquí tes as túas quendas e as de Vanessa. E como lle vai nesa academia? De momento, ben. Anda todo o día fedellando nun ordenador que lle emprestaron. Ves? Xa te dicía eu que había sentado a cabeza. Ainda me custa creer que estea traballando e estudando a un tempo. Pódese. Pasa, Natalia. Senta aquí connosco. Xa me contou Lola que o teu fillo anda buscando traballo. Eu prefería que acabase o bacharelato, pero é un testán. Quere traballar e non hai quen lle quite esa idea da cabeza. O problema é que neste momento non nos fai falta persoal. Claro. Tranquila, non pasa nada. Xa miraremos noutro sitio. Claudia, tampouco estamos tan sobrados. Acabamos de contratar a 3 empregadas, Lola. Pero tamén imos traballar máis. 2 domingos ao mes, se non me fallan as contas. A ver, en que estás pensando? Mete o de reforzo no almacén. Ai, non sei. Gonzalo está de baixa e non se incorpora este mes que ven. Con Lola non se pode discutir. Contrato por 3 meses. De momento é o único que lle podo ofrecer. Grazas. E que fai en Mauritania? Esas augas están inzadas de pesqueiros. Ninguén vai reparar nel. Ainda que non pesquemos nin unha triste sardiña. Ben pensado. Non, se a colombiana parva non é. Como se chama? Quen? Quen vai ser, Diego? A rapaza. Nada, unha calquera. Non, unha calquera, non é. Outro día unha rabuñadora, hoxe un chupón. Pati con quen te deitas? Cunha gata ou cunha lamprea? Ten un pouco das dúas cousas. É que tes medo de que cha levante, ou? Como pensas descargar os faros? Os picoletos andan a 100. Como poñamos unha planadora na auga, imos levar unha procesión detrás. Pois daquela será mellor non sacalas. Para esta operación imos necesitar un novo socio, alguén que estea completamente limpo, que non estea fichado, ou que non poidan relacionar cos nosos negocios. En quen pensas? Milucho o Roxo. O Armado?
Todo o mundo o coñece na vila. E ninguén imaginaría que anda metido na droga. Precisamente por iso. Para que sabía meter? Xa ten o seu e non lle vai nada mal. Aparentemente. E logo? Os bancos andan en riba del. Tivo que pedir un crédito para a última marea. E sei que ten problemas para pagalo. A misa de 9 que dá para moito. Non me vou que sí. Faime caso, fillo. Os pesqueiros de Milucho son os tales para facela do marisco. Quero máis café? Non, grazas. Que é de Bárbara? Dormindo a mona, supoño. Mellor así. Ai, a do marisco. Así empezou teu pai nos tempos do tabaco. As planadoras non as podemos sacar e moito menos levar o barco a porto, así que... Pensaches en volver o de antes. Hai cousas que nunca se esquecen. Álvaro estaría orgulloso. Espera que che dou o número de Palmira, a tía de Milucho. É unha boa amiga. Se cadra non te lembras dela, pero é a fillada de teu avó. Sí. Que en paz descanse. Nunca se sabe, fillo. Chama a Palmira da miña parte. Seguro que se lembra de ti. Pasa. Isto de parte de miña nai. Diña Natalia que non tiña que molestar se non fixen nada. Sei que me deron o traballo grazas a vostede. Parvadas. Que boa pinta. Vane, coñeces a Xurxo, o fillo de Natalia? Non. Que tal? Eu sí que te coñezo. Vinte un par de veces no Tielas, Xurxo vai traballar no almacén. Tan novo. cargando camións. Eu pensaba que había máquinas para iso. Alguén terá que manexalas. Seguro que sí. A única máquina que vas manexar ti é a PlayStation. Vane, deixa o rapaz tranquilo. Han incrementado la vigilancia en los puertos. E por que te preocupas? Me juego mucho. Y tú también. O barco nin sequera se vai a chegar á costa. Non saben nada, non te preocupes. Carmelo, este é Milucho. Milucha máis eu xa nos coñecemos. Non tratamos moito, pero si ainda ten amaño, non é? Que tal, Palmira? Vai tirando. Súa tía Palmira, Dareses, é a fillada do meu avó. Que paz descanse. Pero senta, onde senta? Estás entre amigos. Diego xa che contaría a clase de traballo que temos para ti, non é? Cantos barcos precisades? Cun par de pesqueiros será dabondo. E mariñeiros? Os que ti decidas. Iso deixo da tua man. Pero teñen que ser de confianza, claro. Iso non é problema. Levo aos meus fillos. O meu cuñado é un curmán de muller. Todo queda na casa, Milucho. Unha copa. Primeiro quero pechar o trato. Así me gusta. Antes de nada os negocios, non é? Pois o traballo vai ser sinxelo. Sei desfaenar, como sempre, pero en cada barco irá un dos meus homes. Iso non é problema. O que necesito é saber a ruta. Mar adentro, cara ao con de agosto. Unha vez que o noso barco estea fondeado, recibirá as coordenadas exactas no teu móvil. Ides ata ese punto e unha vez alí, deixades que a nosa xente recolla os fardos e os agoche entre o peixe. Vale, entendido. E despois o de sempre. Volvedes ao peirao e mentre recolledes o aparello, nos cargamos os fardos na furgoneta. Só falta un detalle. A vosa parte, claro. 80.000. Libres de impostos. 50 para ti e 30 para a tripulación. Non quero ofender, pero pareceme pouco. Por facer o traballo de todos os días. Se cadra para vos, sí, pero non para min ni para a miña xente. Milucho, non te pases de listo. Canto queres? 100.000. E se partimos a diferenza? 90 e 30 por adiantado. Pareceche? Veña esa copa.
Pois as cousas seguen así, podería chegar a ser un dos consorcios inmobiliarios máis importantes de Galicia. É todo legal. Totalmente. Mira, aquí o tes. Accionariado, asesoría fiscal, plan de viabilidade, previsión de gasto. Está todo aquí, papá. Pero, filla, non te das conta do que pretende Carmelo con este consorcio? Pois claro que me dou conta, non son parva. Quero usalo para branquear cartos. E non te importa? Voume asegurar de que os únicos cartos que gañes sexan legais. E como pensas facer iso, se se pode saber? Imos contratar unha auditoría externa. Sabes. Sei o que estás pensando. Pero voume encargar eu mesma de falar coa empresa auditora. Tanto tengo que facer, filla. Hai 1000 maneiras de branquear o diñeiro negro sin que ninguén o saiba. E os matalobos coñécenas todas. A cousa funciona así. Carmelo compra un terreo por un valor escriturado de 2 millóns, que paga con diñeiro legal. Pero o valor real é de 6 millóns. Tempo despois, coa axuda do teu consorcio, vende-o por ese 6 millóns, pero esta vez declarando o valor exacto. Desta maneira consegue blanquear os 4 millóns que tiña en diñeiro negro. E así con todo. Terreos, casas en construcción, maquinaria, servizos, o que sexa. Que esperabas? Ti mellor que ninguén debería sabelo. Son parva. Non. Es unha boa persoa. E mentre eu estea aquí, Carmelo sabe que pode contar contigo. Nin de broma, que se vaya esquecendo. Unha vez que aceptaches o traballo, xa non te podes botar atrás. Claro que podo. Non che deixarán, filla. Feme caso. Unha vez que estás dentro é moi difícil sair. Se che conto todo isto é para que sexas prudente e non te involucres máis do necesario. Para min tamén é de vital importancia. A UCO e a Garda Civil están traballando duro para localizalo. Non foi falla que mo lembre. Xa sei que cometín algúns erros, pero non me rendo. O sumario segue aberto, estamos avanzando. Garántolle persoalmente que pronto haberá resultados. Moi ben. Adeus. Prefires que falemos noutro momento? A Fiscalía Antidroga estáme presionando. Como se non tivese xa presión abondo. Xa. Teño que confiar máis. Os dous sabemos que teñen motivos. Motivos. Encontramos unha tonelada e media de coca e temo o abogado dos matalobos. Que carallo queren? Iso pregúntallelo a eles. Como vai a operación? A descarga é pasado mañá, pero necesitamos máis efectivos para cubrir todas as praias. E que facemos? Taboas propón acoutar o cerco. E ten razón, pero para iso necesitamos saber o lugar exacto da descarga. Ainda nos queda o teu confidente? Xa non. Quere deixalo. Diso nada. Convénceo. Dille que se non colabora destapámolo diante de Carmelo. Non, non vou facer iso. Necesitámolo, Marcos. Ti mesmo dixeches. Xa, da igual. Non podo. Pois fai algo, Marcos. Amáñate como poidas, pero non pode deixarnos tirados. Naquel momento non tiña motivos para negarme. Era un negocio legal. Diso se trata, non? De que pareza legal, non? Eu non vexo a diferenza. Pero eu sí. Sara, a que ven todo isto? Carmelo, non estou disposta a incumprir a lei, nin por ti, nin polos teus accionistas. Son unha abogada, non unha criminal. Ti fai o teu traballo, anda. É un delito. Veña, tampouco exageremos. Todo o mundo fai os seus pequenos apaños, un pouco por riba da mesa, un pouco por debaixo, que ten de malo.
Para ti, nada, polo que se ve. A ver, se o problema son as contas, esquécete delas. Teño xente contratada para iso. Perfecto. Pois contrata tamén un abogado. E que ian dicir os meus socios? Son boa xente, pero desconfiados e impulsivos. Tanto me ten. En serio? Deixa esa foto. Lembra a malleira que levou teu pai? Un aviso. Se non chega a ser por min. Así de sinxelo. Ti só te terás que encargar dos papéis. Contratos de compra, licenzas de obra, todos eses trámites tan legais e tan aburridos. Do resto, xa me ocupo eu. Vale? Que che pasa, Iván? Nada. Entón a que ven esa cariña? É polo de tua nai? Paso o día metida no seu cuarto, bebendo e chorando. Onde quería que fose con ela? A ningures. Non ten onde caer morta. Mamá, por favor. Non digo mentira ninguna. Ela só quere poñelo en contra de seu pai e acabar coa familia, como está acabando con ela mesma. Os seus motivos terá, digo eu. Mamá, xa sabes que está mala dos nervios. Sí, serán os nervios. Pero esas cousas que toma tampouco axudan. Mamá. Que cousas? Tranquilizantes, xa o sabes. Eu só digo que non lle sentan nada ben. Bárbara, son eu. Estou dormindo. Non vou marchar ata que abras. Bárbara. Bárbara. Contenta? A ver, solto. Estou feita unha merda. Estás feita unha merda. Veña, xa sei que estás desgustada, pero non é para abandonarse así. Co que che gustou sempre estar guapa. E para que? Xa non me fai ilusión nada. Parvadas. Tío, que tens que facer é comer e deixar este alcohol e esas pastillas. Grazas polo consello. Ala, xa podes marchar. Diso nada. Mira o que estás facendo contigo. Mírate. É-me igual. Sí, son unha borracha, unha ionqui. Pero o mérito non é só meu, Hai que agradecer tamén ao meu home. Sen el nunca o conseguiría. Deixa de dicir parvadas. Ainda estás a tempo de arranxalo con el. Carmelo tanto me ten. A ver se o metes na cabeza. O único que me importa é Iván. E xa non ten remedio. Vai acabar como a seu pai.
Pois así non és de moita axuda, non crees? E que fago? Para empezar, vas te dar unha ducha. Xa verás que ben che senta. Veña, eu vouche pedir cita na perruquería. Xa verás que guapa te poña. Ten moito mérito iso de estudar cando un xa está traballando. Oxalá o meu fillo seguise o teu exemplo. Dalle tempo. Tempo ten, o que lle falta é cabeza. Vanessa tampouco anda sobrada. Grazas, mamá, que sería eu sen o teu apoio. Son tremendos. Dende logo... É Marta. Que, como che foi? Vendino todo. Parecían as rebaixas. É porque quedei sen existencias, que senón... Vaya modo, sí. Neste negocio os clientes mellor poucos, pero vos. Son unha máquina de facer pasta, admíteo. Vale, para os estudos. O que pasa é que quere cartos para ir de festa cos amigos e... xa me contarás. Agora, se o día de mañá se arrepinte, ala ele, Reservei cuarto no motel. Cando remates, pásate por ali. E logo, tanto me extrañas? Mais quixeras. Repartimos os cartos e pasoche material para hoxe. Vaya planazo. A culpa é miña por enredarme cun vello. Os negocios son os negocios, Vanessa. Iva, que fas aquí? Este é o cuarto de teus pais. Aquí non podes estar. E mamá? Paseando por aí. Ves como xa está mellor? Excusas preocuparte tanto. Debo ser o único. Iso non é certo, meu rei. Avó, por favor. Que non vos podedes nin ver. Sei que ás veces son dura con ela. Pero o único que quero é que reacciones, entendes? Que cumpra co que lle toca nesta vida. O qué? Aguantarlle todo o meu pai? A teu pai faltalle tempo para cumplirlle todos os caprichos que lle pasan pola cabeza. Xa. E despois paso olímpicamente dela. Carmelo ten moito traballo. Moita xente pola que mirar. Moita responsabilidade. Bárbara non. O único traballo que tivo nunca é a familia. Sufrir por ela. Mantela unida, como fago eu. E se non é quen de aturar iso... Mellor que se mate, non? Eu non dixen iso. Tanto ten. Xo está facendo. Ai, tens que ser forte, meu rei. Como a teu pai. El tira de toda a familia. E algún día serás ti o que teña que tirar de nós. Xa. E logo que? Que facemos? Nos lo tenemos que facer. Moi ben, señores. Grazas pola colaboración. Logo. Ninguén se atreva a falar. Pero, polo visto, mañá hai varios pesqueiros que van cambiar de ruta. Van facela do marisco. Explíquese. En vez de planadoras, utilizan barcos pesqueiros para meter a droga. Moi arriscado para Carmelo depender duns mariñeiros, non? Non lle queda outra. Sabe que vixiamos os portos e que esperamos a descarga. Non pode mover as planadoras. Entón temos que centrarnos neses barcos.
Hai que interrogar os mariñeiros. Esperache, boa. Non van falar, e moito menos con nós. Temos que presionalos, Tabas. Así o único que imos conseguir é que se poñan de parte dos matalobos. E xa temos bastantes inimigos na vila. Mire, nós xa lanzamos o anzol. Os mariñeiros saben que andamos detrás deses barcos. Só queda ter paciencia e esperar. Antes ou despois alguén acabará falando. Grazas a Sara Campos estamos en marcha e funcionando. Este é o primeiro proxecto. Unha urbanización con centro comercial en primeira liña de praia. Moi ben. E os cartos? De momento, imos tirar das primeiras aportacións. Máis adiante, segundo vayan indo as obras, iremos investindo os beneficios das descargas. Xa. Descargas estilo Matalobos. Pois calculo eu que esa obra van haber rematado os meus netos. Ninguén te obriga a participar. Podes te retirar cando queiras. O único que digo é que ides facer unha descarga de 3,5 toneladas de fariña para os colombianos e sen ver un can, non? É así, é así. Se ese é o teu xeito de facer negocios, imos apañados. Eu non traballo para ninguén, e menos de balde, que vos quede claro. Teño os meus plans. Intento construir un futuro. E non para min. Un futuro para todos nós. Que guapa vas, mamá. Como que te puxaches tan elegante? Unha routada, xa sabes como son. Podemos falar? Tranquilo, Iván, non estou enfadada. Senta, por favor. Estás enferma, mamá. Ti non queres velo, pero nós non sabemos como axudarche. Ti puideches facelo. Só tiñas que vir comigo. Non é iso, mamá. Necesita a axuda dun profesional. O que necesito é marchar desta casa. Aquí dentro asfixio. Veña, non empeces a culpar os demais dos teus problemas. Papá ten os seus defectos, sí, pero... Sei que ás veces se pasa contigo, eu non estou cego. Pero ele é o que tira dos demais. O que nos mantén a todos. Falas como a túa aboa. Non te paraches a pensar que ese cada ten algo de razón? En que? En que son unha inútil? Un inútil non, mamá. Unha drogadita. De que falas? Vin o que tes no teu xolleiro. E non me digas que é por os nervios. Desde cando me espías? Estaba preocupado. Iso non che dá dereito a remexer. Quérote, mamá, pero non aturo ver como te estás matando. Sabía o das pastillas, pero... Cocaína. Tiñas dereito. Non tiñas dereito. Es unha irresponsable. Pero ti sabes a que se dedica teu pai? Por que non nos pías a él tamén, Xa que é o seu herdeiro, debía saber en que consisten os seus negocios. Non che parece? Ata logo. Cuidadiño, ollo. Pero ti de que vas? Se non queres que se toque o cu, non mo pases por dentro da cara. Es un mamón. E ti unha provocadora. Dime. Van usar os pesqueiros de Milucho. O coxo ou o toxo, non oín ben. Falaban de facela do marisco. Ou algo así. Milucho, estás segura?
Sí, moi ben, Silvino. Isto queda entre nós. Xámese, deboche unha. Témolos. Milucho, non? Milucho o Roxo. Silvino traballa nos seus barcos. Polo visto non contan con el para a marea de mañá e parece ser que non lle sentou demasiado ben. Moi ben. Non debe sabelo ninguén, tenente. Claro. Tampouco aquí. Non se fía dos meus homes. Non me fío de ninguén. Meu capitán, iso non ten moito sentido. Como pensa organizar o operativo sen contar con eles? Ese é o meu problema. Non vou deixar que se nos escape como se nos pasou con Sandra. Capitán, non estou de acordo. A mí non... É unha orde. Que non, pesados, que sodes uns críos. Ide para casa a dormir a mona. E ti? Son amigos teus. Levamos toda a noite intentando pillar farlopa. Sabe tú a nai que te metes? Sabe tú nei que vendes? Ah, Vanessa, tía, que hai confianza. Unha merda hai confianza. Non sei onde sacaron os teus amigos que eu vendo farlopa. Vanessa, tía, un par de gramos, nada máis. Estou empezando a cabrearme. Que son legal. Non vou dicir nada, en serio. Teño pasta. Ide por aí. Que lle idea, xa pillaremos farlopa noutro sitio. Todo en orde, Milucho. Todo tranquilo. Está ben. Non perdas de vista o segundo pesqueiro. En menos de 10 minutos mandamos as coordenadas. E dis que Fernanda, da quenda da mañá, tamén espera xemelgos. Pero esa xa tiña 2 fillos, non? 3, miña pobre. Ainda vai abrir unha gardería na casa. Lola? Que pasou, Natalia? Perdó que entra así, pero non sabe la solla de filla que tes, Lola. Non o sabes ti ben. Estuda, traballa, saca tempo para todo. Que foi? Que é isto? Cocaína. Atopeina entre as cousas de Surso. Casi o mato. E aquí non sabes quen ya vendeu. Non pode ser. Sí que pode, sí. A túa filla. Non, estás equivocada. Vou na denunciar, Lola. Sinto moito por ti que non tes nada que ver, pero vou na denunciar. Mamá. Mamá, sinto moito. Non quería falarche así. Mamá, perdóame, por favor. Abre. Mamá. Mamá. Papá, tes que vir rápido, por favor. Mamá, atopeina no chan tirada. Tomou unha che de pastillas. Sei dixen a Milucho que parase as máquinas, pero... Pois dille que volva a prendelas. Non podo facer iso, Diego. Agora o mando teño eu. Sé que tienen bien encima a la Guardia Civil. Y no voy a permitir otra chapuza de las suyas. ¿Qué pasa con mi mercancía? Aí dentro vai un frío de carallo. E agora que facemos con el? Esta fue su última oportunidad. Ti toleaches, mamá. Eu mesma vin a droga con estes ollos, así que non me digas que tolei. Non crees que sería mellor falar con el antes de ir á policía? Se ten algo que dicir, que yo diga a Garda Civil. Pois mira, neniño, ten moito cuidado, non che vai a crecer o nariz e che teña que cortar. Eu non che pedín contas, confiei en ti. Sara, dime que non é certo. Ti ves todo, controlas todo. Pero non podes evitar que a xente saiba quen é Carmelo. Isto vai che estupar na cara. Ti que non saben nada dos outros barcos de Milucho. Aquí ninguén sabe nunca nada. Marcos. Como está? Carmelo. Sinto de bárbara, meu. Por aí non se fala outra cousa.